A Casa do Concello de Portodosón continúa coas reformas. Logo de finalizar as obras da última planta, estáse esperando para comezar na planta baixa. O alcalde califica estas actuacións de mellora como moi necesarias. As obras de reforma que se están a levar a cabo na Casa do Concello de Portodosón continúan o seu curso. A área de servizos sociais xa foi trasladada á última planta, onde xa remataron os traballos de mellora. Hai un compromiso de vicepresidencia de unha inversión de 120.000 euros para a planta baixa. Sabes que fixemos unha reforma na última planta do Concello, onde Servicios Sociales pasou da planta baixa á planta segunda. A segunda fase do proxecto está a piques de rematar a falta de concretar algúns puntos. Desta vez, a planta baixa será a que se modifique e o alcalde da vila agarda que ao longo deste ano estea rematada. Bueno, faltaba un fleco, estuveron outro día unha reunión María Maneiro, a tenente de alcalde, xunto ao arquitecto que está redactando o proxecto con vicepresidencia. Creo que faltaban aí uns detalles que había que aclarar, creo que está resuelto, queremos licitar e a ver, bueno, pois a ver se tamén este ano somos capaces de rematar a planta baixa para pasar registro, pasar catastro, pasar bueno, a reforma xa a Policía Local está ali. A derradeira actuación realizarase na primeira planta, onde na actualidade están situadas as oficinas xerais, secretaría e a alcaldía. O alcalde califica estas actuacións como unha reforma moi necesaria.